Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. Pois xa estamos de volta da publicidade e continuamos con toda a actualidade neste Verán, Verán, nesta Praza dos Barcos, neste Porto Deportivo de Sanxenxo. Antes de nada, como sempre, lembrarlles o noso Facebook, tomen boa nota, facebook.com/programa Verán, Verán. E iniciamos esta segunda parte falando de literatura, falando de libros, unha experta nesta materia moi entendida como é a nosa seguinte convidada. Ela é Fina Casal de Rei, escritora, académica tamén da Real Academia Galega. Fina, moi boa tarde. Hola, boa tarde. Bueno, moitísimas grazas por estar connosco e xa que estamos neste programa, contanos un poquinho como está indo o teu Verán, Verán. Pois relaxado, ben, está indo ben, é o momento de dedicarlle tempo aos amigos e que os amigos mo dediquen a min. Dedicarlle tempo aos amigos e pregunto, tempo para escribir, para ler, tamén temos, buscamos. Ou é un tempo para relaxarse, non sei. Buscamos, porque a lectura tamén pode ser relaxante. Sí. Bueno, imos a coñecer un poquinho máis a historia de Fina Casal de Rei. Eu quería preguntarlle cando comezou ese idilio amoroso co mundo da literatura, dende cando, Fina? Eu creo que ese mundo amoroso nace con nós, pero con todo o mundo. Uns teñen a posibilidade de desenvolvelo dunha maneira e outros, pois, ao mellor non tanto. Refírome ao de escribir, pero o gozo pola palabra con música, aínda que sexa sin instrumentos musicais, eu creo que dende bebés. Cando un neno pequeniño chora e lle cantamos unha nana, xa o facemos que se lle calme tanto o medo como a dor, como que sexa. Eu creo que nace con todos nós. No meu caso, ten moito que ver coa miña profesión de mestra. Fun mestra uns pouquiños anos, 40. Pouquiños, verdad? Pouquiños, sí. Igual que os da miña xeración, os que Manuel Bragado calificou chamoulles xeración ou chamounos, xeración Lamote, por ese fermosísimo libro de Paco Martín. Éramos mestres todos, Agustín Fernández Paz, Xoán Babarro, Ana María Fernández, María Victoria Moreno, Teijeiro, do Campo, Marilar Aleixandre, Gloria Sánchez e outros moitísimos que éramos todos e todas xentes do ensino que queríamos cambiar o mundo. Hoxe, e iso é unha fortuna, iso é bo, hoxe hai xente nova que escribe que non necesariamente ten que ver co ensino nin con levar unha bandeira nese sentido de nada, senón que escriben porque o saben facer e lles apetece e saben o facer en galego. Iso é estupendo, oxalá haxa pouquiño a pouco, cada vez máis. Falaba dese enamoramento co mundo da literatura e eu pregunto cal foi o primeiro amor, o primeiro libro que che marcou na túa historia, na túa vida, Fina? É que a miña primeira biblioteca, se non minto, foi unha biblioteca oral, moi ampla, pero oral. Era a voz de meu pai contando historias e de miña tía Esmeralda. Como tiña máis preto, era un artista niso, de non saber o significado da palabra metáfora, pero sí de utilizalas no sitio axeitado e da maneira máis natural, como a un río de auga limpa. Ese era meu pai, cando che contaba aquelas historias de medo, pero a ti non xo quería meter e dicía, levaba un coitelo tan grande, que non cabería nin pola nosa porta, nin polas nosas ventás, co cal eu estaba a salvo. Dicías, aquí non vai entrar co cal? Esas foron, digamos, pois, as primeiras historias que quedan habitándote para sempre, que ainda hoxe podería reproducilas. A miña primeira biblioteca, insisto, foi oral. E logo hai libros, falas de libros que te marcan. Eu supoño que os que máis te marcan ti nin te decatas, pero sí que te decatas de, por exemplo, porque en montóns de conferencias, de intervencións, aludo ao Principiño, que me sirve para extraerlle sabias frases moi diferentes segundo o caso. Algo terá.
por exemplo, digo, pois si, debe ser un dos libros que quedou grabado cando descubrín, pero non foi de nena. E hoxe son tan maior que sería moi difícil quedarme con un. Bueno, falamos de dificultade de quedarse con un, quería preguntarlle a Fina como lembra, non? Ese proxecto, ese primeiro libro, ese nacemento, imagino que será como o nacemento dun fillo, non, Fina? Bueno, iso é o que se di sempre, Sí, pero eu teño fillos, sí. Eu son nai, e igual non é, porque, por exemplo, un libro, cando morre, é dicir, cando deixan de lelo, deixa de ter lectores, cando desaparece o último lector, unha que pode resucitar. Pode pasar un tempo e ese libro volver á actualidade. E outra que non é o mesmo que se che desaparece un fillo, non che gusta, síntelo, queres que sigan aí vivos, pero exactamente igual as que somos nais e os que son pais, exactamente igual sabemos que non é. Que non é o mesmo. Non exacto, parécese moito, quéreselle moito, hai unha relación de afectos e de maduración propia, e de como un espido interior, hai en todos os libros segredos propios, aunque non o pareza, do que cada un de nós sinte e o pon nalgúnha páxina. Claro que hai unha relación aí de afectos con esas palabras, pero igual non é. E o primeiro premio en recoller, o premio Merlín de Literatura Infantil por Dúas vaguas por máquina, ese primeiro premio, como sinte, como se asume, como se asimila? Logo virían moitísimos máis, Fina, pero primeiro, como lembras? Bueno, moitísimos, non tantos, porque me asustei cando foi do Nacional e nunca máis me presentei a ningún. É dicir, os que veñen son de outro tipo, porque se non te presentas hai algúns que é imposible. Pero ese primeiro premio para min foi moi importante. Era unha perfecta descoñecida e ábreche portas. Acórdome perfectamente. Foi en Lugo, eu como fixera algunha traducción para Xerais, pois estaba convidada, como estaban convidados moitos mestres e moitas mestras. Entón, convidaranme a CEF, pero eu sabía que sempre avisan o gañador, é lóxico, unhas horas antes para que estea ali, e a min non me dixeran nada. Entón, unha sorpresa total foi. Supoñía que non. Había un libreiro de Ourense sentado ao meu lado e comentou, para quen será este ano? E eu, que nin siquiera ese día lera o xornal, porque entre ir de Pontevedra a Lugo e tal, pois non sabía que estaba entre os finalistas, nin siquiera iso. Eu, así como con despeito, dixenlle, estas cousas adoitan estar dadas, e nisto chamanme a min, e digo que me estivo ben, que foi como unha cura de botar a lingua a pacer antes de tempo, pois non estaba dado. Non estaba dado, e foi para ti, ademais. E foi para min. Quédanos 3 minutos e temos todavía varios temas por falar. Entre eles, eu quería preguntarche pola Real Academia Galega 2013. Como lembras entrar nesa Real Academia Galega? E para explicarlle a todos os que nos están vendo, cal é o traballo que se fai dentro dun espazo como ese? A ver, para min foi como un título nobiliario no mellor dos sentidos. Algo que oxalá merecera e, sobre todo, mereza co que vou facendo, co que podo ir facendo pouco a pouco. O traballo é moitísimo máis do que se venden de fora. Precisamente agora estáse tentando abrir máis ao público en xeral, ao profesorado, ao alumnado, á xente nova, á academia, que veñan a contarnos os seus proxectos para intentar normalizar a lingua, e aí cousas extraordinarias, fermosísimas. A academia, no fondo, non é máis que unha representación da lingua que pertence a un pobo. Tócanos espallala, coidala, gardala, pero non seríamos ninguén sen a xente que a fala. Que traballar, hai moito que facer, non só relacionado pois con dar a coñecer a persoa que se homenaxea cada ano, que todo ano hai traballos sobre ela, conferencias, simposios, actividades que se fan alrededor desa
persoas, senón, por exemplo, se buscamos nas redes Primavera das Letras, non teño máis nada que explicar porque non temos tempo, pero vemos como aí tenta abrir as portas a esa xente nova para, con actividades interactivas para que a academia se sinta como algo propio, non como un ente abstracto que está aí intocable como os deuses. Os deuses están nun Olimpo. A academia debe ser algo tangible, que a xente vexa que un cachiño lle pertence e que tamén ten moito para ben e para mal que ver con que as cousas vayan ben coa lingua, non só a academia. Estamos fora de tema, pero voulle pedir ao noso realizador, a Manu, un minutiño máis. Para falar, ou medio minuto para falar da literatura infantil e xuvenil, vai me decir Fina, e medio minuto de literatura infantil e xuvenil pouco podo decir, pero bueno, é a túa especialidade o que te adicas. Por que esa adicación, non? Por que literatura infantil e xuvenil? Porque é como as grandes películas para todos os públicos. Creo que pode conmover a público, a lectores e lectoras de calquera idade, que grazas aos seus fillos moita xente adulta está descubrindo, e creo que en Galicia exportase, vemos a de premios nacionais que hai de literatura infantil e juvenil, ainda temos 2 recentes de hai pouco, o último Antonio García Teijeiro, o anterior Ledicia Costas. Creo que goza de unha excelente saúde, sen complexos con respecto ao resto das literaturas. Tampouco se diferenza no esencial tanto. A literatura, a de antes, a de agora, a de aquí, a de outros sitios, é a arte da palabra, é a arte de expresar o que sentimos, e iso creo que se entende en calquera parte do mundo cando se fai ben, por iso é exportable sempre. Imos agora, Fina, con unha serie de preguntas curtiñas, rematamos rapidísimamente, Manu, prometido. Un libro que recomendarías para ler nestes últimos días de verán? Pois entón, unha prosa fresca como a de Pedro Feijóo, por exemplo, Sen piedade, que é o último libro que publicou e que é unha historia ben contada e moi entretida. Un escritor ou unha escritora? Poeta, poetisa? A ver, pois aí eu sigo índome, como de agora, podería decir tantos e todos serían todos serían para min moi dignos, pois digo, aquel que escribiu unha historia en 6 frases e que esas 6 frases darían para unha novela de 1000 páxinas. Aquel que comeza así, chámanlle a Marquesiña, e os seus peíños ende xamais se calzaron. Así comeza Castelao, a Marquesiña, en 6 frases, di tanto, unha historia de tanta miseria, de tanta tenrura, en fin. Imos con unha pregunta, que lle gustaría a Fina Casal Rei especialmente adicar o Día das Letras Galegas? Eu creo que hai moitísima xente que a merece, incluso algunha que non é coñecida a grandes niveis, pero que defendeu a lingua e a cultura de Galicia sempre. Hai moitísima, pero, por exemplo, como mulleres hai tan pouquiñas aínda con respecto aos homes, pois diría, por exemplo, Luisa Villalta, ou, por exemplo, Xela Arias. Bueno, pois con esas recomendacións que damos, e xa para rematar, sempre remato co mesmo, pero un desexo para Fina Casal Rei. Pois que a xuventude fale o galego e que non saiba xa pouquiño a pouco nin o que significa a palabra diglosia, nin necesitemos estar falando de normalización, porque xa estea normalizado. Pois con ese desexo nos quedamos. Fina, imos a brindar con dos nosos patrocinadores, con Martín Codas. Antes de brindar, damoslle paso ao noso compañeiro Antonio Blanco, que tamén nos vai a falar de viño, do viño do Condado, dunha das festas máis antigas da nosa terra. Quedamos coa súa reportaxe e agora sí brindamos por Fina Casal Rei. Un auténtico placer, Fina. Igualmente. Hola Silvana, hola amigos de Verán Verán, estamos acabando o mes de agosto e con eles vanse nosas festas da denominación de orixe Rías Baixas. Os estamos en Salvaterra do Viño, como decía o alcalde, aínda que isto sea
a capital do condado, Salvaterra do Miño, que celebra a 59 edición da Festa do Viño do Condado, a segunda máis antigua de Galicia. Esta denominación es la juventud personificada. Oficialmente tiene 30 años de reconocimiento, aunque 10 años atrás empezó un trabajo importante de convencer al paisano de la Boina, aquel que tenía el cordón de viñedo debajo de su casa, que vendía el vino en su casa, convencerle en un proyecto que tendría mucho futuro para la economía de la región y de la zona. Yo creo que es un ejemplo de fiesta, sobre todo porque es una fiesta familiar, está conceptuada como una fiesta donde vienen las familias, los padres con los niños. La idea es sentarse alrededor de una mesa a degustar los vinos. Yo creo que ese es un buen concepto, es un gran concepto. Y luego, bueno, pues al final es una fiesta que ya tiene sus 59 años. Esto es una fiesta con muchísimo prestigio, todo lo que es el área metropolitana de Vigo, todo lo que es la zona del condado, incluso pues todo lo que es el norte de Portugal, y es un prestigio que ha ido consolidándose año a año a través de, bueno, a base de hacer las cosas muy bien, ¿no? Pois mira, eu penso que fai 30 anos nin soñábamos con chegar a onde chegamos. Conseguimos facer unha denominación de origen consolidada, seria, con prestigio. Eu creo que ten que vivir non 30, ten que vivir 100 anos máis. Posiblemente hai non o vexa, pero os viños seguiremos mellorándolos e seguiremos facendo feliz a xente con os nosos viños. Cada vez que me llaman para algo de Galicia por ser gallega, me lloro de emoción y estoy feliz. Y luego hacía que no venía a Salvaterra, pues yo creo que 8 o 9 años, y encontré un cambiazo impresionante, pero para bien. A mí me emocionó ver ayer las familias enteras, sentadas, cenando, con los bebés, con los abuelos, con los amigos. Me encantó. Unha festa é estar en familia, aquí estás en familia, degustas o viño é un alimento máis e, por suposto, pasamos xa da excelencia á personalidade. E os viños de Condado de Tea xa son viños con grande personalidade. A afluencia foi masiva, as persoas felices porque a festa desarrollase nos parámetros de comunidade, nos parámetros de compañerismo, de familiar, e iso para nós é importante. As persoas veñen, proban estes bons viños, e aparte, pois eso, están coa familia como decía antes, e para nós é importante porque o noso viño é unha riqueza moi grande, non somente pola riqueza en sí, sino tamén pola cantidad de puestos de traballo que deixa, non? Está yendo muy bien, esto está muy interesante, muy importante, y siempre, bueno, ya sabemos que es la mejor fiesta de todo el Condado de Tea, la segunda más importante de toda Galicia, y yo creo que es espectacular poder estar aquí. Debe servir a disfrutar do viño, da gastronomía, da compañía, isto parece un paraíso, non podemos deixar que se nos escape das mans. Isto ten que ser a festa a seguir, perfeccionándoa para disfrutar da amistade, viño e gastronomía e entorno. Pois que viva esa festa do viño. Moitísimas grazas ao noso compañeiro Antonio Blanco por esta reportaxe. Sen dúbida unha festa con moita tradición e moita historia, segunda festa máis lonxeva da nosa comunidade. Nós seguimos falando de máis asuntos, falamos de algo que combina moito tamén co viño, como é o queixo, ou mellor dito, o requeixo, xa que a nosa compañeira Natalia Anguita de Televisión de Ferrol non se quixo perder esa festa do requeixo na capela. E senón, presten boa atención á seguinte reportaxe. A Capela celebra su 30ª fiesta del requeixo. Como todos los años y como marca la tradición, podremos degustar su producto estrella, que como dicen sus ciudadanos, nada tiene que ver con el resto de los productos que podemos encontrar en la comarca. ¿Me acompañan a conocer lo que nos depara esta fiesta? Música, productos artesanos, tradición, cielos soleados y una decoración muy artesanal. Todo esto es lo que nos pudimos encontrar en la 30ª edición de la Festa do Requeixo, en la que se llegaron a repartir más de 6.000 tarrinas de este producto estrella. ¿Cuántas tarrinas suelen pedir? Pois o normal é que pidan 6, 8, unas por aí, sí. Sí. Ya veo que también tiene miel y azúcar.
Sí, damos a escoller o que queiran. Si queren mel, damosles mel, e si queren azúcar, damosles azúcar. ¿Cuánto requeixo tenéis aquí para la jornada de hoy? Pues sobre 6.000 y pico, 7.000. En la fiesta del requeixo no puede faltar el queso. No, sin toda duda. Es un sitio donde tenemos que aprobar todos los quesos. ¿Qué tipos de quesos nos podemos encontrar aquí? Pues mira, podemos ir desde el queso fresco, un cremoso, tetillas, madurado ahumado, mezcla, varios tipos. ¿Y cuál es el que suele llevarse todo el mundo? El madurado cremoso. Y seguimos con los productos artesanos. ¿Qué nos podemos encontrar aquí? Bueno, nosotros somos del Grupo Vallelongo, una empresa de Ponferrada que fabrica queso madurado en sal, que es este negro, queso de cabra, queso de setas y ajo, queso con chorizo, ajo negro, que también lo fabricamos nosotros. Dicen el ajo negro es buenísimo, tiene muchísimos beneficios. Sí. Y lo que no puede faltar en una fiesta de requesón es uno de sus principales acompañantes, la miel. ¿Qué tipo de mermeladas nos podemos encontrar en este stand? Pues aquí desde castaña, arándano, mora, cereixa, melocotón, figo, teño dúas variedades, con azúcar e sin azúcar. A de sin azúcar é 100% fruta, non leva nada máis. ¿Cuál suele tener más éxito? ¿Cuál se llevan más? Bueno, de castaña. ¿Pero qué opinan los ciudadanos de esta legendaria fiesta? Bueno, ¿qué quieres que opine yo? Si no me gustara no vendría por aquí. La gente que hay bien la ves, las exposiciones también. Entonces esto es algo que ver. Una fiesta en la que prima el requeixo. Dicen que nada tiene que ver el requeixo de A Capela con el resto de la comarca. Bueno, a ver, requeixo é todo requeixo. Su mujer creo que no opina lo mismo. No, a ver, a mí me gusta más, ahora que cada uno tiene su gusto. Vamos a ver. O requeixo é igual, nun lado que se fai do leite das vacas. Está máis claro que la uña. Despois que a alimentación sea dunha forma ou doutra, pois dá mellor leite. Que está muy bonita. ¿Suele venir muchas veces? Sí, casi todos los años. ¿Y qué opina del requeixo de A Capela? Hombre, que está muy rico. Con esas boas críticas da festa do requeixo que damos, moitísimas grazas a nosa compañeira Natalia Anguita por esta reportaxe. Nos seguimos agora con máis asuntos. Neste verán falamos agora e achegámonos ata o porto de Cabo de Cruz. Ali estivo a nosa compañeira Uxía Vidal, que non se quixo perder ningún detalle sobre esa 28ª edición da regata Cabo de Cruz, unha cita a que parece que lle deu moita sorte tanto esta casa, Canal Rías Baixas, como nosa compañeira Uxía Vidal. A quenes? Pois a quenes xogaban a casa. Hola, ¿qué tal, Silvana? Moi boas a ti e moi boas a todos os espectadores de Verán. Nós efectivamente estamos aquí no Porto de Cabo de Cruz, onde se vai disputar unha regata da Euskolabel Liga, a elite do remo darase cita aquí en Boiro. Nós imos desexarlle moita sorte ao Club de Remo de Cabo de Cruz para ver se esta bandeira Concello de Boiro pode quedar na casa. Pois temos con nós a Alfonso Díaz, o patrón da Traíña do Cabo de Cruz, e antes de nada queremos darlle a noraboa por ese máis que merecido terceiro. Sí, moitas gracias, moi sufrido. Sabíamos que salimos a ganar a tanda, que é o que tiñamos que facer, e despois esperar a ver se caía algún dos grandes. Caeron dous, quedouse un pouquiño vento, tiveron un pouco de suerte tamén, se non creo que poderíamos pelear pola bandeira. A regata foi perfecta. Unha pena ese segundiño, eso que dis, para non quedar aquí a bandeira, pero bueno, a tempada espectacular para cá. Sí, claro, non nos podemos queixar para nada. Na casa terceiros, unha bandeira, sextos na Liga cómodos, e agora jueves a clasificatoria da Concha e intentar entrar. A regata maravillosa, a xornada foi intensísima, vives con moitísimo intensidade porque queremos ganar. Evidentemente podemos ganar, pero coa influencia da marea a subida calmouse, estaba plenamente casi chea, calmouse a mar, e un segundo por largo foi o que nos fixo perder a bandeira, pero vamos, fixeron un cabo, unha exhibición tremenda, unha regata tremenda, tiveron un pouquiño
vento pouco, pero de proa que foi suficiente para, bueno, non levar a bandeira, porque se o mar estuvera igual a levábamos seguro. Foi unha regata fantástica de organización, como sempre, un ambientazo xa puidechedes ver e vivir, e o resultado pois, foi espectacular. Perfecto, un terceiro posto e un bronce na casa. No Cabo da Cruz, xa antes de haber ACT, se hai regata, hai festa, hai ambiente, hai todo. Hai que remar desde fora tamén. Hai que seguir desde fora tamén. Pois con esta bonita regata quedamos. Moitísimas grazas a nosa compañeira Uxía por esta reportaxe e quedamos tamén con esa mensaxe que tamén fai falta remar fora do mar. E nos, con esta mensaxe tamén, tomamos uns minutos de descanso. Quedan agora co que é o noso grupo desta semana, sobre todo ella, quedan coa súa música e axiña estamos de volta con moitísimos máis contidos aquí neste Porto Deportivo de Sanxenxo, neste verán. Dices tú saber todo de mí, que si entro, que si salgo, que si me perdí del mal y te falta lo bueno. Solo quieres controlarme, eran 3 ya te di tus deseos, harán toca liberarme por tu amor, todo queda en su lugar. Montesco y tu Capuleto, sin poder